Y además que el resultado de la visita de los técnicos evidencia que no hay otra posibilidad de que la construcción de un centro de salud, que ustedes en esas circunstancias alonguen esta situación en la que las personas tienen que ser atendidas en estas condiciones, a verdad me parece un poco irresponsable. Miren, a mí no me puede engañar, porque ustedes saben perfectamente que las partidas orzamentarias no son de obligada ejecución y muchas veces, y así lo llevan haciendo muchos años, de feito, hasta o año anterior no han ejecutado nada ustedes relativo a los centros de salud. Nos llevamos aquí ya 3 años y los primeros orzamentos no se ejecutó nada. De feito, cambiaron, en algún caso, de 2012 a 2013, en los primeros orzamentos había unos centros de salud, en los segundos aparecían otros. O sea, saben ustedes perfectamente que las partidas se pueden asignar, ainda que luego no se ejecuten, o que hay una cuestión de voluntad política. Eusalle dicen que desde 2011 existían los terreos. Si evidentemente hubiese voluntad política, se terían orzamentado a construcción y presionado pues, para hacer la cesión, etcétera, etcétera. A realidad es que llegamos a 2015. Y finalmente, evidentemente, publicouse pues, esa modificación de operio que eu fixe en referencia. Ven, pero é que vostedes ni sequera teñen orzamentado o centro de saúde. Vostedes van a esperar a esa cesión, co cual o centro de saúde, entendo polo que vostede acaba de decir, que vai a quedar para o futuro goberno da Xunta de Galicia, que non será este. Non sabemos cal será, pero non será este. Claro, porque realmente vostede me di, temos unha partida, pero que esa partida non existe. Como podo saber eu nos orzamentos dunha partida que non aparece desglosada o que vostedes van consignar a isto? E o que vostedes me están dicindo é que non van consignar nada para unha construcción, que como moito farán o proxecto. É dicir, que yo deixan o seguinte goberno. O seguinte goberno, é dicir, non teñen vostedes intención de construir o centro de saúde. E logo, por outra parte, que ante estas condicións e as condicións nas que se atenden os nenos e nenas, vostede me veña co dato de que están empezando a diminuir, home, que empecen agora a diminuir non significa que o servizo este saturado a día de hoxe e que non pode vostede tomar como referencia o futurible de que no futuro vai a diminuir nenos e nenas. Entón agora non merecen que se amplíe esa plantilla de pediatría. De feito, na pregunta preguntábamos si vostedes pensaban crear unha nova praza. Non sei si pensan facelo ou non. Entendo pola súa resposta que non. Nin siquiera media xornada, señor Campa. Vostedes se reuniron, entendo, con eses pais, esas nais tamén. A xente está agardando para que se solucionen os problemas que teñen para acceder aos servizos que teñen dereito, nomeadamente a pediatría. Eu, de verdade, esperaba algo un pouco, pois, algún compromiso maior, é que realmente non se están comprometendo a nada concreto. Eu, de verdade, xa me contará se vou a poder acceder ao centro ou non, pero a realidade é que, remato xa, vais iniciar un período, xa está aquí, no que os nenos e nenas teñen problemas respiratorios e realmente a situación da pediatría depende da persoa que co seu tempo decida ou non quedarse máis tempo do que debe. O sea, é unha situación que non se pode soster, señor Campa. Grazas, señora Solla.